A achega de 50 millóns máis aprobada esta mañá en pleno permitirá superar os 100 millóns de euros para investimentos nos distintos concellos da provincia. Unha cifra importante que ven a evidenciar, segundo Valentín González Formoso, o carácter inversor do organismo provincial. Este ano vamos a batir récord de financiación local na Deputación da Coruña. Vamos a superar os 100 millóns de euros. Xa no primeiro trimestre do ano superamos os 100 millóns de euros, que era o récord que únicamente un ano podemos alcanzar. Este ano, en 4 meses, xa chegamos a ese récord e o superaremos ao longo do ano. Suporá, por lo tanto, para os concellos unha tranquilidade saber que van a poder ter capacidade para financiar os servizos básicos municipais, para poder sufragar os gastos correntes municipais, para facer as máis de 4.100 obras que leva financiado este plan dende o seu inicio, que tamén, ademais, terán a única obriga que lles impoñemos dentro da autonomía municipal, a obriga de que teñen que destinar unha parte á protección social dos máis vulnerables. Eso sí que é un piar que a Deputación nunca vai a renunciar e creo que é un mandato da propia sociedade coruñesa. González Formoso criticou tamén a postura da Xunta, que, segundo el, apenas destina 113 millóns de euros para toda Galicia e non aborda o reto do financiamento local. Pensade que para toda Galicia a Xunta destina 113 millóns de euros para as 4 provincias galegas e a Deputación agora mesmo 105 millóns de euros só para a provincia da Coruña. Queremos resaltar isto nun momento onde se fala da necesidade de abordar o reto da financiación autonómica, pero non se fala de abordar o reto da financiación local, onde vivimos todos e todas. Estamos administrados por un concello na provincia. Un aspecto este no que incidiu tamén o vicepresidente Xosé Regueira. Segundo el, os concellos asumen cada vez máis competencias, sen ter financiación. De aí a importancia deste tipo de axudas provinciais. Nos consideramos que a maioría da obra pública que se fai nos concellos, salvo as grandes infraestructuras que acomete a Xunta de Galicia, como non podía ser de outro modo, fanse grazas ao plan único. É unha verdade irrefutable o que acaba tamén de decir o presidente sobre que seguramente a gran materia pendente no Estado é o financiamento local. Evidentemente, vivimos en concellos que cada vez asumen máis competencias, algunhas impostas, outras delegadas, pero non delegada a transferencia de recursos, que sería moi difícil que lle fixeran fronte a todos eses retos se na provincia da Coruña non houbera un plan como o plan único.